O 2020, ano da máscara, foi un ano raro que nos mudou a realidade e a forma de relacionarnos, que nos fixo ver a importancia da compañía, aínda que sexa virtual. Tivemos que mudar os espazos, servizos e actividades, todo sexa polo ben común. Non sabemos como será 2021, ano de vacina e esperanza, pero o que sí sabemos é que seguiremos preto de ti. No 2021 agardámoste, renovando enerxía e preparándonos para o que veña. Malo será que non saiamos deste. Botamos de menos aos maiores que viñan ao centro só a saudar e ver quen andaba por aquí para pasar un ratiño e botar uns contos cos compañeiros. O grupo do dominó dos sábados á tarde. As partidas de cartas interminables e multitudinarias. As colas no rexistro o día que se acababa algún prazo administrativo. Os obradoiros de baile dos sábados, onde xurdiron moitas amistades. Venres en familia multitudinarios e as festas de Nadal, onde os nenos e maiores compartíamos merenda e facíamos teatrillo improvisado, representando Belén e cantando panxoliñas mentras comíamos turrón. Pero todo isto volverá. Benvido 2021. Agardámoste preparados para o que veña.